Un ano máis, a Consellería do Mar vende a asinar un novo convenio coa Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, a Galcari, que permitirá poder seguir desenvolvendo actividades de recuperación, conservación e divulgación do patrimonio marítimo galego, e tamén para a protección deste oficio tradicional. Durante a visita realizada esta mañá a Estaleiros Catoira, un dos poucos talleres que quedan en Galicia dedicados a este nobre oficio, a titular do Mar, Rosa Quintana, refrendou o seu apoio á construción naval en madeira e a preservación do patrimonio cultural e mariñeiro da nosa comunidade. Nos entendemos que, dende logo, a construción en madeira encaixa perfectamente nesa estrategia de crecemento azul, que toda a Unión Europea deberían as directivas que se fagan potenciar o uso da madeira na construción das novas embarcacións. Con elo estamos non solamente contribuindo ao mantemento do planeta, sino tamén axudándolle a todo ese sector da cadena forestal que é tan importante tamén para Galicia. Así que o noso agradecemento a Galcari por o traballo que está facendo, non só de manter viva unha actividade, sino tamén por axudarnos a difundir un dos oficios máis tradicionais na cadena marindustria. Dende a Galcari volveron a insistir na necesidade de camiñar cara á consecución dun regulamento para a construción naval en madeira e poder obter así un selo de calidade para as súas embarcacións. Necesitamos un apoio satisfactorio por parte de Marina Mercante en canto ao regulamento de construción naval en madeira, que isto nos levaría a conseguir unha marca de calidade, e tamén que debemos acabar ca discriminación dos barcos de madeira en materia de reconocimiento obligatorio anual, en detrimento de outras embarcacións que non o teñen. Dende o sector botan en falla tamén a posta en marcha dun plan de formación para garantir así a pervivencia deste oficio, pois cada vez atópanse con maiores dificultades para atopar man de obra cualificada. A necesidade imperiosa de facer unha formación regrada para poder cumprir cos prazos que teñen os nosos barcos que contratamos. Esa formación daríalle visibilidade e incluso avanzaría con perspectivas de futuro no noso oficio, que pode sentar as bases dunha nova carpintería de Ribeira que non coñecemos todavía. Estaleiros Catoira é un dos poucos talleres de construción de barcos en madeira que aínda traballan hoxe en día en Galicia. Apenas quedan uns 20, a maioría deles agrupados na Asociación Galega de Carpintería de Ribeira.